Bueno, pois para a Xencia Turismo de Galicia, como principal patrocinador do Galicia Fest, pois a verdade que é unha gran satisfacción ver como a primeira edición desta iniciativa pois colgou o sold out no primeiro día e, bueno, as ventas do segundo pois van casi pechadas. Tamén é moi importante pois chegar ao final do verán pois con este gran festival que pon en valor pois, bueno, a oferta do turismo urbano, neste caso na cidade de Vigo. Para nós tamén como Axencia Turismo de Galicia é unha gran satisfacción poder realizar este festival e apoiar este festival aquí na cidade de Vigo, porque ven a implementar e ampliar a oferta complementaria da cidade, concretamente pois ao final desa época de maior demanda. Hai que salientar que Vigo pois xa recibiu nos 7 primeiros meses do ano máis de 280.000 visitantes, un 2% máis que no ano anterior, e esta iniciativa pois seguro que vai reforzar esa oportunidade pois para que haxa máis visitantes e tamén o público local e da provincia de Pontevedra e de toda Galicia poda disfrutar de un festival de primeiro nivel que ven a completar pois esa gran oferta que reúne os concertos do Xacobeo. Son este ano máis de 150 festivais e concertos en máis de 70 localizacións e vamos a mover a máis de 800 artistas galegos do resto de España e tamén internacionais. Un orgullo poder desenvolver tamén outra vez neste entorno do Porto de Vigo, que, como decía a representante da Deputación, pois permite a calquera que este aloxado ou que resida na cidade evitar desplazamentos e, desde logo, pois, bueno, poñer tamén en valor esta cidade como un gran centro de acollida de festivais e de eventos deste tipo. Creemos que Vigo precisaba un festival como este que pon a música indie e pop pon a Vigo no primeiro nivel deste tipo de música e creemos que, bueno, dado o nivel de venta de entradas, pois vai ser un grande éxito e esperamos, bueno, que probablemente se poidan desenvolver pois edicións futuras deste festival. Moitas gracias. Gracias. Antonio. Bueno, desde la Delegación de Vigo, de la Xunta de Galicia, estamos encantados de poder realizar este festival. Como bien ha dicho Luisa Sánchez, era muy importante para nosotros el que Vigo de nuevo acogiera un festival de estas características. Estamos encantados porque efectivamente tenemos una excelente acogida, hay sold out el viernes y queda muy poquito para el sábado, o sea que estamos convencidos de que va a ser un éxito y estamos encantados.